é que a única fórmula para parar o expediente de regulación de emprego en Alcoa é de unha vez por todas concretar unha tarifa financiada, entre outras cousas, cos 270 millóns de euros que se pode adicar provintes do CO2 270 millóns de euros e establecer unha tarifa compatible coa viabilidade económica da produción de toneladas de aluminio primario. Esta é a solución lógica e a solución inmediata. E tamén decimos que no caso de que o goberno necesite máis tempo para esa tarifa leva dous anos, pero no caso de que necesite máis tempo nos apoiamos a intervención temporal da compañía Na mentras non se pecha de unha vez unha tarifa enerxética que faga viable a, a, o funcionamento para as próximas décadas